É o momento en que un home encapuchado entra na gasolineira de Coirós para cometer un atraco. Ameaza dependenta cun coitelo de grandes dimensións e obriga a abrir a caixa registradora. Acto seguido marcha co botín. No exterior agarda o seu cómplice nun coche co que emprenden a fuxida. O ladrón, captado polas cámaras de seguridade da estación de servizo, é un veciño de Betanzos que xa foi detido. O crime machista de Baiona chegou hoxe á Audiencia Provincial para unha vista preliminar. O home recoñeceu a autoría e hoxe estivo a piques de haber conformidade, pero finalmente rexeitou o abogado defensor porque non estaba de acordo cos anos que tería que pasar na cadea. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste xoves 18 de setembro. Houbo un rescate complicado nunha zona de Rochas da Coruña, a carón do mar. Os bombeiros tiveron que intervir para salvar unha muller que caera nun lugar de difícil acceso. Aconteceu na zona de Punta Herminia. Foi un pescador o que deu a voz de alarma ao ver unha persoa que estaba en problemas. A afectada non era quen de saír polos seus medios. Caeu e non sei, tuvieron que acudir aos servicios de salvamento marítimo e ambulancia. É unha zona moi pegadiña á zona de Punta Herminia da Torre de Hércules, de difícil acceso peatonal, e entón aí está a complicación. Por eso tiveron que vir seguramente os servicios complementarios de helicóptero e ambulancia. Este mediodía produciuse un incendio nunha vivenda de Vigo. O inquilino chamou o 112 avisando de que a súa casa estaba completamente en chamas. Sucedeu nun domicilio do barrio de Lavadores. O afectado é un mozo. O Velas Lapas baixou a persiana e refuxiouse no balcón ata que os bombeiros foron na súa axuda. Que en Galicia hai 3 cidades que queren cada en seu aeroporto, sabémolo ben, pero saben vostedes que a comarca da Limia non andou lonxe de telo seu? A escala, claro. Nos anos 90 do século pasado houve un proxecto serio para poñer en marcha a infraestructura e chegou a haber obras. No Galicia Noticias de hoxe fomos ali e ímoslles contar en que quedou todo aquilo. Na zona aínda o lembran ben. Nun principio eran para aviocars, para vehículos que voaban de pequeno tamaño. Eu que sei, tería 15 anos, cando a fixeron, e funcionaba moi ben, pero despois houve un accidente e cerrouse. Os usuarios marcharon daqui e deixaronse aquí sin campo de aviación, que teamos aquí para poder ir a trobar eles ou aquele que era o sitio, ou podíamos ir a Madrid nos avionetos. Pero deixáronos así, sin nada. Esta mañá houbo unha vista preliminar na Audiencia Provincial de Pontevedra en Vigo polo crime machista do 2023 en Baiona. Todo apuntaba que o acusado, autor confeso da morte da súa parella, chegaría a un acordo sobre a pena de cárcere, pero finalmente non son un oficio, senón que rexeitou o seu abogado, o que dilata agora todo o proceso. O inicio da vista comezaba na macrosala dos xulgados de Vigo contra as 10:30. Sorpresivamente, Ángel Rodríguez, asasino confeso da súa exmuller, dixo que rexeitaba a súa defensa, o letrado da quenda de oficio Saúl Vidal, polo que se suspendeu a vista. O ata hoxe abogado dixo que o imputado non estaba de acordo en aceptar os 26 anos de cadea que estiveron a piques de acordar acusación e defensa. Quería que fosen só 24. O xuízo ia ser marcado pro 24 de novembro. A recusación do abogado e a necesidade de designar outro podería retrasar o xuízo que será conxurado na sección quinta da Audiencia de Pontevedra en Vigo. O crime estarrecera a vila de Baiona, xa que Ángel devolvía os rapaces á súa exmuller e cun coitelo e unha machada asestoulle varias coiteladas en peito e pescozo e bateu nela coa machada. Segundo algúns testemuños, fixo diante dos cativos de 6 e 9 anos, que logo narraron os feitos. Fiscalía considerou o delito de asasinato coas agravantes de xénero e parentesco. En Vigo, a policía local detivo un home de 27 anos que ameazara a súa parella cun coitelo. Foi nun piso desta rúa, a avenida Ramón Nieto, onde os dous convivían coa nai dela e a súa filla. Segundo o testemuño da avoa, o detido golpeouna e provocou estragos na vivenda.
O home negou estes feitos diante dos axentes, malia que xa durante a chamada de auxilio á policía local se oían de fondo os berros da nena, pedindo que deixara de pegarlle á súa nai. En Mauritania foron enviados a prisión o capitán e o primeiro oficial do buque que provocou o naufraxio do Tafra 3. Seguirán no cárcere de xeito provisional mentres continúa a instrución do caso. Onte chegou a Vigo José Manuel Diz, o patrón de costa do arrastreiro galego. Agárdase que nos próximos días regrese tamén o outro patrón. Os dous sobreviviron ao naufraxio no que perderon a vida 5 mariñeiros, todos de nacionalidade mauritana. E tamén no exterior hai novidades no caso de Matilde Muñoz, a muller ferrolá asasinada na illa de Lombok, en Indonesia, o pasado 2 de xullo. A autopsia practicada nese país revela que a muller morreu por asfixia. Iso, explican os forenses, fortalece a sospeita dunha morte violenta. O exame tamén detectou signos de traumatismo na cabeza, no pescozo e no peito. A policía detivo 2 homes como presuntos autores deste crime. Unha muller tivo que ser rescatada despois de caer en Punta Herminia, unha zona rochosa da costa herculina, onde andan habitualmente o Percebe. Reyes. Sí, aconteceu concretamente nesta zona entre a Torre de Hércules e os Menires e foi un pescador o que contra as 7 da tarde daba aviso de que unha muller estaba tirada nunha zona rochosa de difícil acceso. Ata aquí achegáronse sanitarios do 061, pero dada a dificultade do terreo foi imprescindible a intervención dos bombeiros, que foron os que lograron rescatar a muller nunha padiola. Finalmente foi conducida nunha ambulancia ao Choac. É o momento en que os bombeiros, tras rescatar a muller dunha zona rochosa de difícil acceso, a achegan á ambulancia do 061 para ser trasladada ao Choac. Caeu e, non sei, tuvieron que acudir aos servicios de salvamento marítimo e a ambulancia. É unha zona moi pegadiña á zona de Punta Herminia, da Torre de Hércules, de difícil acceso peatonal, e entón aí está a complicación. Por eso tiveron que vir seguramente os servicios complementarios de helicóptero e bombeiros. Eran as 7 da tarde deste mércores e foi un pescador quen deu o aviso. Daquela, o mar aparentemente non se vía perigoso. O mar non está perigoso, pero bueno, sempre sabendo que estamos nun sitio de costa de mar aberto, sempre hai que andar con moito cuidado. É unha zona de moi fácil acceso, unha zona de paseo marítimo, pero un paseo marítimo que dá directamente ao mar aberto. Unha zona complicada na que este accidente non foi o primeiro. É unha zona onde adoita haber bastantes accidentes e moitas veces por imprudencia das persoas. A xente debería ter cuidados. Sei que estamos nun entorno urbano onde o mar é bastante perigoso e habería que ter un pouco de tino na hora de baixar as pedras, que moitas veces parece que non medimos exactamente o risco que pode haber moitas veces para a vida. Desta volta quedou nun susto, pero as consecuencias deste novo accidente na zona de Punta Herminia puideron ser fatais. Houbo un incendio en Vigo contra este mediodía. Un mozo chamou o 112 porque a súa casa, segundo asegurou, estaba ardendo. Explicou o mozo que tiña o domicilio completamente en chamas e que necesitaba axuda de xeito urxente. O sinistro aconteceu na rúa José Antela Conde, en pleno barrio vigués de Lavadores. O afectado asustouse polas lapas, así que subiu ao balcón e baixou a persiana. Os bombeiros rescatárono alí coa autoescaleira. Investígase agora cal foi a orixe deste lume. Tamén houbo un susto no centro de Ferrol. Sucedeu neste caso na praza de Amboaje, cando as polas dunha árbore centenaria comezaron a caer moi preto dunha das terrazas, Siria. Si todo comezou nunha pola da parte máis alta desta araucaria, que estaba seca, caeu e foi facendo efecto dominó sobre todas as demais polas que tiña por baixo. Eran as 12 da mañá e había moita xente tomando café nesta praza, que se asustou moito polo tremendo estrondo e polo medo de que seguiran caendo máis polas. Finalmente, por sorte, non houbo feridos ni tampouco danos materiais e os técnicos do Concello nos din que malia que a árbore é moi bella, en principio está sa. Un ruido atronador rompeu a calma desta céntrica praza ferrolá. Varias polas da bella araucaria de Amboaje estaban a caer sobre o chan como pezas de dominó. En un momento se escuchó así como un estruendo, como un relámpago, y vimos que empezó a caer todo y fue todo en un solo movimiento.
se desploma todo, había una señora muy cerca, la verdad, de hecho saltaron algunas ramas por las mesas. Estaba ahí sentado y arribamos una metralleta, porque claro, una rama iba arrasando a la otra, a la otra, a la otra, a la otra. Pues el susto fue tremendo. Y claro, más con la suerte que no cogía a nadie. Isto que contaba que a araucaria esa que está unha pinta de sanísima que iba a lanzar esa luz de ramaxe para baixo. Todos coinciden en que foi un milagre que non pasara nada, sobre todo os que estaban na terraza que ten debaixo este exemplar centenario de máis de 30 metros de altura. Es un lugar muy habitual para que estén jugando los nenes o mismo en la tarde se llena de personas por esta zona. Así que, bueno, menos mal que no ha pasado nada. O Concello está a facer un informe técnico para avaliar o seu estado. Neste primeiro exame din que a árbore semella estar sá e a rotura das polas puido deberse á falta de auga do verán. Un alivio pros veciños que xa viron como o picudo mataba algunha das emblemáticas palmeiras da praza. Ya hoy estuvieron cortando, podando todas esas ramas que habían quedado sueltas y ya yo creo que ya es seguro, la verdad. A ver, esto puede seguir pasando porque es normal. Pero bueno, estaría bueno tener por ahí algún tipo de control. Bueno, no sé qué solución le pueden dar porque es un árbol muy antiguo. Yo ya tengo 66 años y lo recuerdo toda la vida. Claro. Es un símbolo aquí de eso nos ven ben que é oxígeno puro, eso. Entre o oxígeno e a vitamina D estamos como queremos, é o viño, claro. As polas foron retiradas, pero o precinto vai permanecer ata que se dea por garantida a seguridade na zona. Mentres, algúns toman hoxe o café a pleno sol, un pouco máis lonxe do habitual, da sombra da bella araucaria. Nova operación antidroga en Galicia. A Policía Nacional detivo 5 persoas en Fisterra e Arteixo. Demetrio, un operativo que aínda continúa aberto. Sí, continúa aberta esta operación e esa é precisamente a razón pola que son moi poucos os datos que trascenderon ata o momento dese operativo que se desenvolvía onte a primeira hora da mañá deste mércores con varios rexistros aquí en Fisterra e tamén en Arteixo. No transcurso dos mesmos, a Policía Nacional detivo en total a 5 persoas e incautábase con cantidades que de momento descoñecemos tanto de droga como de cartos en efectivo. O operativo levou a cabo a Policía Nacional baixo as ordes dun xulgado da Coruña e, como decía, continúa aberta esta operación e non se descarta que se poidan producir máis detencións nas próximas horas ou días. Falámosles agora da segunda operación contra o cultivo de marihuana en menos de 10 días na provincia de Pontevedra. Desta vez foi no concello de Mos. O propietario tiña as plantas ocultas, pero delatouno o cheiro. O olfato da veciñanza foi clave. As 9 plantas eran altas de entre 1,5 metro e 2 de altura, con 257 ramas cargadas de gromos de marihuana. Estaban no xardín dunha vivenda de Mos de maneira que pasaran desapercibidas, pero foi imposible disimular o cheiro. Tras a alerta cidadá, a Garda Civil vixiou a casa durante meses e cando entraron, ademais da plantación, atoparon 7 kilos de gromos listos xa para vender no mercado negro. O propietario, que supostamente estaba de alugueiro e que levaría pouco tempo vivindo na zona, é un home de 51 anos que quedou en liberdade con cargos. A operación de Mos é a segunda en 10 días na provincia de Pontevedra contra o cultivo de marihuana. A primeiros de mes, a Policía Local de Poio desmantelou outra plantación extensiva con dúcias de pés, curiosamente tamén polo cheiro que saía da propiedade. Comisaron algo máis de 50 kilos de droga. A preocupación polo estado dos fondos mariños na ría de Aldán levou, logo do verán, a Confraría e a plataforma Augas Limpas a mergullarse para comprobalo in situ. Atoparon de todo, dende plásticos e residuos sanitarios ata alfombras, que atribúen as embarcacións de recreo que fondean ali. Semella un paraíso e aínda podería selo máis. Hoxe unha dúcia de barcos ancoran nesta praia de Arneles, en Aldán, pero nos días fortes do verán poden ser 70 ou 90. As áncoras danan os fondos e a aglomeración de iates e turistas podería ser a razón de todo o lixo que atoparon os mergulladores a pasada fin de semana nestes fondos. Fin de semana foron chavales que son daqui, un mariscador que está aí e varios buzos a mirar o que había no fondo e toparon o que se esperaba, o sea, botellas, o sea, a basura que se usa nunha casa. Pero dime todo. Tamén están preocupados porque os barcos non teñen facilidade para baleirar as augas grises e son demasiados. E a única forma de protegelos é que metan a zona que a cataloguen como dunha sensibilidade máis específica. Mira, ahora hai barcos do marisqueo traballando
no verano non poden vir, é inasumible. O sea, hasta a pesca se nos perjudica a nosa labor diaria, tanto. Apostan porque se limite a 30 o número de barcos de recreo e que se use un sistema de mortos como en Cíes, para que as áncoras non arrasen co fondo. A presencia de embarcacións de recreo nun número desproporcionado é outra temática que nos suxeriron asociacións veciñais de Aldán o Ío e por eso a estamos abordando. Augas Limpas tamén loita porque esta zona conserve a calidade das súas augas, xa que os moluscos deste lugar poden comerse sen depuración. Tamén queren que se replante a zoostera, unha alga esencial para o medio, e que se coide como se fai coa Posidonia en Baleares. Os áreas marcharon daqui e deixaronnos aquí sin campo de aviación, que teamos aquí para poder ir a trobar eles no calquera sitio, ou podíamos ir a Madrid nos avionetos. Pero deixaronnos así, sin nada. A deste xoves está a ser unha nova xornada de sol e calor en prácticamente toda a comunidade. Na Conca do Miño, na provincia de Ourense, de feito, hai aviso por altas temperaturas. Imos en directo ata a capital da provincia, Paula, que sinala neste momento o termómetro aí onde estás, na capital, na cidade das Burgas. Contanos. Pois aquí en Ourense, Raúl, comeza a apretar xa o sol, tamén a temperatura, estamos nestes momentos a 30 graus e hoxe espérase de novo que a provincia de Ourense volva a registrar tanto a temperatura mínima como a máxima de toda a xornada en toda a comunidade galega. Hoxe en Galicia poderánse alcanzar ata 36 graus en distintas zonas, pero especialmente naquelas nas que están en nivel amarelo pola alerta por altas temperaturas, que son a Conca do Miño en Pontevedra, tamén en Ourense, a comarca de Valdeorras e tamén o sur da provincia de Lugo. Todo isto corre a escasos días de que remate o verán máis cálido dende que existen registros en Galicia e a pesares de que setembro comezase sendo un mes moi chuvioso. Mañá suavizarase a situación, baixarán as temperaturas, pero para a semana volve a calor, volve un anticiclón que dará paso a un outono que tamén será dos máis cálidos e secos. Pois precisamente con este bo tempo que estamos a ter nestas semanas de setembro, estase a prolongar tamén a vida útil das terrazas neste último treito do verán, xa a piques de entrar no outono. Así que tomar o aperitivo sentado ao sol é un prazer que de momento non parece ter data de caducidade. Estamos a 18 de setembro e esta é a imaxe do centro de Santiago ás 12 do mediodía. Os últimos raios de sol do verán fai das terrazas o lugar preferido pola maioría dos clientes dos establecementos de hostelería. Este verano, como se está prolongando, pois estáse máis a gusto aquí. Dá o sol, hai caloriño, e bueno, e o café hasta sabe mellor. Siempre, al aire libre y al sol siempre, mucho mejor. Además ves a la gente, ves el ambiente, ves un poquito todo. O camiño de volta á rutina semella que se emprende mellor cun aperitivo ao aire libre. Sí, eso se intenta sempre. Creo que se intenta sempre largar un pouco, sobre todo para empezar máis lento a rutina igual, non empezala tan de golpe. Perfecto, estes días dá moita ilusión ter a terraza cun sol, está sempre chea. O sea, pola tarde notase moitísimo cas altas temperaturas e a xente xoven quere salir. Recén entrada na universidade, quere festejar moito. Pero é que ademais a exposición diaria ao sol durante uns 15 ou 30 minutos ten beneficios para a saúde nunha poboación con carencia de vitamina D. Estudos recentes sinalan que entre un 50 e un 60% dos españois teñen un nivel insuficiente. Tope. Para vivir é super interesante e super necesaria. E sabes que eu estou de manga corta, me puxen de verán, pero bueno, vai un pouco de fresco. Con estas xornadas solleiras, algúns alumnos teñen a sorte de recibir as primeiras clases de Ciencias Naturais na Alameda de Santiago. Algo lles adelantamos nos titulares, a comarca da Limia, na provincia de Ourense, ten moitos atractivos, tantos que estivo a piques de ter unha infraestrutura que traería aínda moitos máis visitantes. Cris, contanos, onde é que estás agora mesmo? Estou nunha pista de aterraxe en Trasmiras, unha pista, como ben se ve, abandonada. Construíuse no ano 93 como aeródromo para voos lixeiros, pero pechou aos poucos meses despois dun accidente mortal. Ao longo destes máis de 20 anos de historia houve outros intentos de revitalizala con proxectos prometedores e ilusionantes que finalmente quedaron en nada e hoxe, como se pode ver, os saínchos medran entre o asfalto.
32 anos pasaron xa desde o voo inaugural no aeródromo de Trasmiras, un voo accidentado que deixou o daquel alcalde ferido. Eu ali non estaba, pero contaron que tiveron que pasaran a pista por outro lado. Aínda houbo máis voos antes da traxedia que puxo fin ao experimento. O piloto faleceu e a pista entrou en desuso ata quedar abandonada. Eu que sei, tería 15 anos. Cando a fixeron, e funcionaba moi ben, pero despois houve un accidente. Agora non xa hai tempo que non ven as avionetas aí. Desde que se matou aquilo. Nas décadas seguintes houbo máis intentos de relanzamento das instalacións como unha base pioneira para avións non tripulados, cando a tecnoloxía dos drons era unha prometedora novidade, pero tamén quedou en nada. Daquelas o que se falaba eran de 3,5 quilómetros de pista, as limitacións que temos aquí por os núcleos e demais non era viable. Daquelas tuvo máis suerte Rozas, pois hoxe Rozas ten o polígono que ten. Os terreos foran cedidos polos veciños de Vilaseca, a aldea onde se fixeron as obras. A cambio, construíronlles unhas piscinas e unha área recreativa aínda en uso, pero os veciños lamentan o estado de abandono da pista que tanto os fixo soñar. Marcharon daqui e deixaronnos aquí sin campo de aviación, que teamos aquí para poder ir a trobar eso a calquera sitio. Ou podíamos ir a Madrid nos avionetos. Se queren facer algo, iso ben feito sería. Se servira para algo, pois, por que non? Os hangares son o único que segue en uso como almacén municipal e para as motobombas de extinción de incendios. En Lugo comezou a montaxe do Feiral do San Froilán, xa inminente, e ponse en marcha un novo operativo de tráfico que cambiará todas as direccións do centro da cidade. O primeiro dos cambios será eliminar os aparcadoiros na contorna do Parque Rosalía e dos xulgados. Haberá restriccións pro tráfico en alo menos 4 rúas desta zona do centro da cidade e algunhas mesmo se pecharán temporalmente. Ese é o caso da avenida Doutor García Portela, onde se vai a instalar a Noria, unha atracción que volve ao San Froilán este ano, logo de 12 anos de ausencia. Tamén se pecharon varias rúas na zona de Garabolos, para que os feirantes poidan instalar as súas caravanas durante os festexos. Onde xa vemos os guindastres é na zona do parque onde se instalan as casetas do polvo, eles foron os máis madrugadores. Este ano haberá destes restaurantes ambulantes 3 e abrirán as súas portas o día 26 tamén as barracas. Serán 10 días de festa, as máis grandes de todo o outono en toda a comunidade de Galicia. Vivimos nunha sociedade consumista, pero na que tamén hai sitio para os negocios de arranxos que de feito repuntan. Cada vez hai máis xente que decide levar o calzado zapateiro en lugar de tiralo e mercar un novo. O mesmo podemos dicir da roupa e mesmo dos electrodomésticos ou dos teléfonos. Xa non adoitamos zurcir calcetíns ou medias, pero darlles nova vida a outras pezas de roupa, calzado e complementos é unha tendencia alza que pouco a pouco convence tamén os máis novos. Teñen moitas nais ou moitas abuelas e que miña neta iba a tirar este bolso e o mellor é cambiar un tirador, que non é nada. E moitas veces amaño cousas tema sentimental, que dache pena de facerte delas e gusta telas de recordo. Lo tiro porque valen moi caros, además los zapatos que están buenos valen moi caros e hai que repararlos. Está un poquinho usado, que está gastado, e cando está máis cómodo e non lastima. Todos son vantaxes, sexa por aforro económico ou por comodidade. Son moito de zapateiro e de modista tamén. Darle nueva vida a todo lo que tenemos en casa, que es prácticamente como un fondo de armario que nos sirve para volver a reutilizar y también pues darle un poco de trabajo a este mundo que no puede morir. Unha aposta pola economía circular fronte ao consumismo porque todo ten arranxo. Reparamos calzado de trekking, de trail, de motocross, de pés de gato para os escaladores e esas cousas é calzado moi caro, super técnico. Moitas veces reciclamos roupa herdada con valor sentimental. De la madre le tiene cariño y la quiere adaptar al cuerpo de cada uno y entonces es como restaurar una prenda que ya lleva 20 años, la calidad de las prendas y todo y más por el cariño sentimental que el cliente le guarda a esa prenda. Tamén podemos alongarlle a vida aos nosos dispositivos electrónicos. Si comparas
arreglar un iPhone 12 que hoy en día es totalmente servible a un iPhone 17, pues te ahorrarías tranquilamente 600, 700 o incluso 800 euros. Eles son profesionais cada vez máis valiosos, capaces de dar nova vida aos nosos obxetos máis queridos.